habitantes e sabemos constantemente das carencias do ensino formal para favorecer o para convencer a nosa realidade, está moi vinculado ás as directrices dun estatuto de autonomía e dun estado que pertencemos, non? Nese ámbito, humildemente, nos coa escola pretendemos aportar un espazo para darlle cabida ao ensino que está censurado, non? Do ensino formal. A parte das as características da escola, principalmente, son eso, non? Soberanía educativa, soberanía formativa. En el local nacional este, contamos con centros sociais amigos por todo o país que nos van a axudar para poder realizar as nosas actividades. Como podedes ver no programa, os cursos non van ser ni moito menos ni tan siquiera a metade van ser aquí, ¿no? En ese sentido, tamén é importante sinalar que non só a escola é de ámbito nacional e hai que se oferta cursos, tamén hai un arquivo nacional de independentismo que se vai criar aquí como, e que estamos traballando xa nese ámbito, e que no futuro que tamén se vai expandir creando como unha esa intención, unha especie editorial e investigando, non? A nosa realidade nacional. A idea é que nese momento que estamos aí, que se non dixeres que foi habilitado, a idea é ter aí o arquivo. Están traballando un grupiño no centro de Santiago, de Altamirans, e, bueno, é un traballo que se está vendo a longo prazo, é dicir, pode ser que pode levar un ano formal. Pero esa idea do arquivo. Nesa parede branca que tedes aí, vai estar a Biblioteca da Revolta, probablemente tamén vamos a ocupar este lado de aquí, os que a coñecedes sabedes que é unha biblioteca bastante, bueno, deve ter como 1200 volumes, e, bueno, a idea é dinamizada, non? O sea, vai haber horario de préstamo, horario de consulta, e a idea é que a xente poda vir aquí e poda ler e poda consultar os libros. O arquivo vai estar aí tamén, tamén vai estar aberto para consulta, pero nos pensábamos que o ideal é que non se saque, salvo que alguén este investigando e teña un permiso especial, o ideal é que non se saque. Despois de aquí vamos a cambiar as mesas, que será donde a xente se sinta ler, poda ler os cursos, e a idea tamén é ter aquí uns computadores por internet. A idea do espazo para crianzas que temos ao lado, o espazo de crianza, surdiu de Agarimar, que explico un pouco que persoas compoñen Agarimar, non? Entón foi con un grupo de xente militante de tanto de movimentos sociais como políticos un pouco a necesidade de ter alternativa ao argumento de ser pai, non? Refírome que hace momento a idea de militante era pues, unha persoa nova que podía dedicar o seu tempo a militancia e que tiña pues, certas formas de actuar que ao ser pais e máis pues, démonos conta de que non podía ser. Entón, pero, primero démonos conta de que tiñamos que mudar a imaxe, a esa imaxe, non? Entón, organizarnos entre nós, que claro, o tema era que para nós estábamos en contra do sistema, pretendíamos viver un pouco a marxe, pero con os fillos éramos incoherentes, ¿no? Porque como nunca traballáramos ese campo, non tiñamos alternativa. E por eso un pouco vimos a necesidade de xuntarnos, ¿no? Entón, o que pretende animar é criar con unha crianza natural, consciente e respetuosa das necesidades e ritmos das nenas e nenos, criar con apego, afecto e liberdade, impulsionando unha educación responsable. Queremos permitir a nosos fillos valores anticonsumistas de defensa da terra, antipatriarcais e, por suposto, un espazo totalmente político. Valoramos cada educación das nosas fillas un compromiso vital e social. Entón, pretendemos juntarnos entre todas e entre todos para formarnos nese campo, porque pronto nos damos conta de que non temos formación e non sabemos. Estamos como empezando, non? Despois, a respecto de como nos organizamos, bueno, o que dixo Berni, a principal vinculación coa escola pode ser como docente, como alumno, pero tamén pode ser un luís e vos facedes socios. Facerse socio costa 26 euros ao ano ou 18, ou cada unho que poda chegar. Despois vamos a repartir e a única forma que nos financiamos. Despois o que para nós é bastante importante é o logo, que non sei se o conocedes. Si accedechedes a él, pois temos un blog onde o que facemos é ir pendurando os programas, vamos pendurando tamén, bueno, os cursos que se van dando e as distintas novas que temos.